se entregan. Sí. Facemos a entrega, ¿cuál estáis? Bueno, buenos días a todos. Estamos hoxe aquí pois o consellero de Medio dos Núcleos. Entón, bueno, ven aquí a explicárvolo. Hoxe traemos unha boa solución para evitar que... ...un incendiario. O que perseguimos é protexelas e que os veciños... ...ten un esforzo especial para protexer as aldeas desas zonas. Foron 34 concellos seleccionados. Isto, que nesas parroquias, nas aldeas desas parroquias, xurenzás, 35 euros por cada 1000 metros. Ou 350 euros por hectárea. É dicir, hai que coller as fincas que están na franxa máis baixo do que gastaríamos se tuviéramos que pagarlo a unha empresa. Claro, só ten que pagar 35 euros por cada 1000 metros e nos facemos a limpieza. E iso durante 4 anos. Facemos e mantela limpia para que en vez de estar chea de mimosas e de silvas este completamente limpia. A un coste, si se ten que pagar a unha empresa. Estou seguro que algúns de vostedes que xa o tuveron que pagar saben do que estamos a falar. Podemos buscar agricultores ou gandeiros para que lle poidan arrendar esas terras e se poden cobrando o coste que estipulamos, que son 35 euros por cada...